Unha vez estudiada a forza eléctrica, vamos a empezar a estudiar os circuitos. O primeiro concepto que temos que manexar para estudiar un circuito é o concepto de corriente eléctrica. A corriente eléctrica é unha circulación de electróns en un medio. Sabedes que os medios materiais están formados por átomos onde hai un núcleo e un certo número de electróns orbitando en torno a ese núcleo. Vale? Pois, o que se moviliza en unha corriente eléctrica son eses electróns, vale? Da corteza do núcleo. Por que se movilizan? Pois porque se está aplicando unha certa forza, unha certa enerxía sobre ese medio. Vale? É o que vai a dar lugar ao establecemento dunha corriente. Eso vámoslo a ver despois. Entón, en función da dificultade que teñan eses electróns para atravesar ese medio, fálase de maior ou menor resistencia que opón o medio. Entón, eses medios que opoñen pouca resistencia son os denominados conductores, vale? Os que onde é relativamente fácil que ese fluxo de electróns se produzca. No caso contrario, temos os illantes, aqueles medios que presentan unha gran dificultade a ser atravesados por un fluxo de electróns. En un punto intermedio están os semiconductores, que bueno, son materiais complicados en función de certas condicións nas que estén, ás veces compórtanse como conductores e ás veces como illantes. Vale? Son uns materiais moi importantes no desenvolvemento tecnolóxico. Entón, vamos a centrarnos nos conductores, vale? Que son os que nos interesan para a elaboración de circuitos. Entón, os materiais que teñen a propiedade de ser bons conductores son, en xeral, os metais. Vale? Vedes na táboa periódica, en verde, que a maioría dos elementos da natureza son elementos metálicos. Vale? Os metais son bons conductores simplemente pola forma na que se asocian os átomos metálicos entre sí. Vos imaginade que tendes un pedazo de cobre. Un átomo de cobre estará unido a outro átomo de cobre e así sucesivamente. Vale? Que ocorre no enlace metálico? Que as partes positivas únense entre sí formando como unha especie de rede e as cargas negativas distribúense ao largo de todo o medio formando como unha especie de nube electrónica. Vale? Entón, gracias a que estas cargas negativas están relativamente desligadas dos seus núcleos, o movemento, o fluxo de electróns é favorable. Vale? Por eso, os conductores son os metais son bons conductores. Vale? Unha consecuencia que é inevitable nos circuitos eléctricos é o rozamento. Vale? Os electróns ao moverse pois irán chocando con diferentes partículas que forman o medio. Vale? Entón, como efecto dese rozamento vais a producir o denominado efecto Joule, que penso que vos sona de tecnoloxía, que é un efecto térmico. Vale? Podedes comprobalo vos mismos, se frotades as mans e desanotar instantaneamente certo aumento de temperatura. Vale? Pois é o mesmo que lle pasa aos electróns. Ao moverse, vanse ir chocando con diferentes elementos do medio e van a ir adquirindo maior temperatura. Vale? Entón, o efecto Joule é un efecto que é imposible de eliminar de ningún circuito. Vale? Bueno, entón, nos circuitos eléctricos podemos distinguir dous grandes elementos. Están os elementos activos e os elementos pasivos. Os elementos activos son os que producen esa forza, que se denomina forza electromotriz, que moviliza ese fluxo de electróns. Vale? Son as pilas, por exemplo. E despois están os elementos pasivos. Os elementos pasivos son os que aproveitan ese fluxo de electróns para conseguir unha certa finalidade no circuito. Pois producir luz, un campo magnético, un movimento, o que sexa. Vale? Por exemplo, unha resistencia, un motor ou calquer elemento que pode incorporar ao circuito que se vai aproveitar dese fluxo de electróns. Vale? Bueno, para estudiar un circuito temos que centrarnos en tres magnitudes eléctricas que xa vos sonan, vale? Estas son a intensidade, a voltaxe e a resistencia. Entón, a intensidade enténdese como cantidade de carga que pasa por un circuito por unidade de tempo, vale? Se vos puderades contar cantos coulombios pasan en cada segundo, se tuverades un cronómetro, pois esa sería a intensidade, vale? Entón, a intensidade mídese en amperios, vale? E atendendo estrictamente a esta definición, poderíamos escribir esta fórmula, vale? Que a intensidade é a cantidade de carga, que lle chamei Q, por unidade de tempo, T, vale? A intensidade, como podo calculala? Pois dividindo a carga que pasa por un circuito entre o tempo que tarda en pasar, vale?
Podemos facer así unha relación entre algunhas unidades, xa que se a intensidade se mide en amperios, e sei que isto ten que ser igual a carga, que se mide en coulombios, dividido entre tempo, que se mide en segundos, obtemos que un amperio é igual a un coulombio entre un segundo, vale? Vamos a facer un exercicio práctico. Supoñamos que por un circuito circula unha intensidade de 2 amperios en 2 segundos, vale? Entonces, teño que calcular cantos electróns pasan en esos 2 segundos, vale? Primeiro, datos que podo extraer, valor da intensidade e tempo. Que podo sacar? A carga, non? Podo despexar a carga. Sei que a carga vai a ser I por T, ¿sí? A intensidade vale 2 e o tempo vale 2. 2 por 2, 4. E a carga en coulombios, vale? Vale, sei que pasaron 4 coulombios. Aínda non cheguei ao obxectivo do problema, xa que non me preguntan que carga, pregúntanme cantos electróns. Para saber cantos electróns, teño que saber cal é a carga do electrón, non? Entón, divido a carga total entre a carga de cada un dos electróns, vale? Teño 4 coulombios e sei que cada electrón ten unha carga de 1,602 por 10 elevado a menos 19 coulombios, vale? Entón, aplicando este factor de conversión, ou senón con unha regla de 3 ou como vos prefirades, obtemos que pasan 2,5 por 10 elevado a 19 electróns, vale? O sea que para establecer unha corriente de 2 amperios teñen que pasar este número tan desorbitado de electróns polo circuito, vale? Bueno, a seguinte magnitude que nos interesa é a voltaxe, vale? Que o tendes que entender como a enerxía que se lle cede a cada electrón no circuito, vale? A enerxía que leva cada electrón para recorrer todo o circuito. A enerxía tendes que entendela, porque é un concepto abstracto, vale? Tendes que entendela como a capacidade de un corpo para realizar algo, vale? Para levar a cabo unha acción, a acción que se lle encomende. Pois, no caso dos electróns en un circuito, pois é a capacidade dos electróns para producir o efecto que teñen que producir no circuito, vale? As unidades da voltaxe é o voltio, vale? Que se representa con unha V. E por último, a resistencia, vale? Que, como comentei un pouco antes, é a oposición do medio a que circule unha corriente a través do mesmo, vale? É unha propiedade de cada material. Para conductores, a unidade é o ohmio, vale? Que se representa con esta letra grega omega. Entón, para conductores cilíndricos podemos calcular a resistencia de esos conductores en función da lonxitude e da área, vale? Entón, a resistencia calcularíase así. Sería igual a unha cantidade que se chama resistividade, vale? É propiedade de cada material, vale? O cobre terá unha resistividade, o ouro unha, a plata outra, vale? Cada un dos elementos da tabla periódica ten unha resistividade concreta. Bueno, pois a resistencia calcúlase con ese dato da resistividade multiplicando pola lonxitude do conductor en metros, que sería esta distancia, entre a área do conductor, vale? Sería o que mide a área transversal en metros cadrados. Vamos a facer un exemplo. Supoñede este cilindro de cobre ten unha lonxitude de 10 centímetros e un radio de 1 centímetro, vale? Lonxitude en metros, vale? 10 centímetros se escribe en metros e 0,1. Área é un disco. Como calculo a área de un disco? Pi r cuadrado, vale? Pi por o radio en metros, vale? 0,01 ao cadrado. Dame esta cantidade. E dinme que o material é cobre, vale? Entón, a súa resistividade, anotei bola aquí, é 1,7 por 10 elevado a menos 8 ohmios por metro. Entón, sustituindo o valor da resistividade, o valor da lonxitude e o valor da área, fixadevos que as unidades son correctas porque me dá metro por metro entre metro cuadrado, que me dá 1, e quedanme só as unidades de ohmio, vale? Que era o que quería para a resistencia, obtemos este valor da resistencia para este pedazo macizo de cobre, en concreto. Recordade que isto só vale para cilindros, vale? Fórmula para cilindros. Bueno, unha vez que xa dominamos as magnitudes eléctricas, imos a ver como se relacionan. Esta relación é a través da denominada lei de Ohm, vale? Que o que nos di é que a voltaxe é igual á resistencia do circuito pola intensidade que circula por ese circuito. Entón, recopilei algúns exercicios que fixechedes en tecnoloxía ou estudiar a lei de Ohm, vale? Por exemplo,
se a resistencia dun circuito é de 10 ohmios e a intensidade é de 3 amperios, cal será a voltaxe? Podo calculala? Sí, danme a resistencia, 10, e a intensidade, 3, non? 10 por 3, 30 voltios me daría, non? Manipulando un poquinho a fórmula, deixadme coller o punteiro, manipulando un poquinho a fórmula, se coñezo a voltaxe e a resistencia, podo conocer a intensidade, non? Tería que despexar, esta R multiplicando pasa dividindo e quédame que a intensidade é voltaxe entre resistencia. Entón, nun circuito onde a resistencia é de 3 ohmios teño unha voltaxe de 9 voltios, que intensidade? Pois 9 entre 3, 3 amperios, non? Ou, o terceiro caso, se quixera en esta fórmula calcular a resistencia, pois despexando aí que está multiplicando e pasa dividindo, sei que a resistencia é voltaxe entre intensidade. Vale? Entón, se por un circuito circulan 10 amperios e lle aplico unha voltaxe de 120, pois terei unha resistencia de 120 entre 10, que dá 12 ohmios. Vale? Bueno, penso que isto xa o traballachedes moito, deixo vos estes exercicios para repasar, tendes moitos exercicios neste boletín de tecnoloxía para que recordedes este concepto, vale?